Allariz acolleu a 11ª Asamblea da Irmandade da Sanidade Galega, unha xornada de recoñecemento profesional, memoria e compromiso coa presenza do galego no ámbito sanitario, desenvolvida baixo o lema "A lingua que nos coida, a identidade que nos une". Os actos comezaron diante do Centro de Saúde coa colocación dun monolito de pedra cunha placa conmemorativa en homenaxe aos doutores Manuel de Besa Muñiz e José Manuel Solla Camino, dous médicos fondamente vencellados á atención primaria, á docencia, á ecografía clínica e a unha maneira próxima e humana de exercer a medicina. Benvidas e benvidos todos a esta Casa da Cultura de Allariz, que nos acolle hoxe para un acto con un lema que resume moi ben o sentido deste encontro: a lingua que nos coida, a identidade que nos une. Vimos de compartir tamén no xardín diante do Centro de Saúde a descuberta dunha placa conmemorativa en homenaxe aos doutores Manuel de Besa Muñiz e José Manuel Solla Camino, dous profesionais profundamente vencellados a esta vila, a medicina de familia, a docencia e a mellora da capacidade diagnóstica na atención primaria. Tamén ao longo deste acto daremos a benvida a novas irmandiñas e un irmandiño que se incorporan á Irmandade da Sanidade Galega, pasando a formar parte dun colectivo
comprometido coa presenza da lingua, co uso e coa presenza da lingua galega no eido sanitario, no eido da medicina pública e privada. Un compromiso que parte dunha idea esencial. Cando unha persoa se expresa en galego, esa lingua forma parte da súa identidade e é a súa maneira natural de expresarse e de comunicar o que sinte, o que lle preocupa e o que precisa. Porque falar e escoitar en galego na consulta, no centro de saúde, no hospital, é unha maneira tamén de coidar as persoas. Antes de dar comezo a este acto institucional, agradecemos a presenza das autoridades e representantes que hoxe nos acompañan. Dona Cristina Cid Fernández, alcaldesa de Allariz, dona Alicia Padín, coordinadora da Rede de Dinamización Lingüística e Representación da Secretaría Xeral da Lingua, don Xoaquín Monteagudo Romero, presidente da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, don Roberto Fernández Álvarez, coordinador da Irmandade da Sanidade Galega, e dona Olalla Quintairós Veloso, irmandiña da Isaga. Moitas grazas tamén ás autoridades presentes, ás persoas homenaxeadas e ás súas familias, as novas incorporacións á Irmandade e aqueles outros que xa formades parte dela dende hai moito tempo. Ten a palabra a continuación Xoaquín Monteagudo Romero, presidente da Asociación de Funcionarios, entidade matriz que engloba a Irmandade da Sanidade Galega e que leva máis de 40 anos desenvolvendo actividades para conseguir que o galego forme parte de distintos ámbitos de uso dentro da nosa sociedade. Cando creamos a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística no ano 1984, creo recordar, o que nos movía era que a declaración do galego como lingua oficial de Galicia, que había pouco que se concretara a través do Estatuto de Autonomía e da Lei de Normalización Lingüística, pasara dun papel á realidade, porque éramos conscientes de que unha cousa é as declaracións, digamos, das proclamacións formais e outra cousa é mudar a realidade para que o galego se convertira en realidade en lingua oficial de Galicia. Éramos conscientes daquela de que os atrancos eran moitos, como siguen sendo moitos hoxe, entre outros, pois, a falta de tradición xurídica, a falta de tradición xurídica no uso, a carencia dunha linguaxe xurídico-administrativa, etc. Non? O certo é que nas décadas seguintes, ao largo de todo este tempo, fixemos cousas importantes, e fixemos cousas importantes sobre todo gracias ao protagonismo en moitos casos de algúns concellos galegos. En concreto, o exemplo do protagonismo que tuveron os concellos galegos na vanguarda da defensa do galego é o concello de Allariz que hoxe nos acubilla aquí, non? Pero ao largo de todo ese tempo, eu creo que fomos conscientes de que a estrategia centrada en galego como lingua literaria e os premios literarios asociados a eso é unha dinámica que non nos levaba a ningures, ou que non leva a ningures. É dicir, o único que leva é que o galego se esmoreza e se poda converter en poucos anos nunha lingua ceremonial da clase política ou nunha lingua arqueolóxica obxecto de estudio por parte de filólogos na universidade. Somos conscientes de que había que un pouco mudar esa estrategia para converter o galego nunha lingua científica e nunha lingua tecnolóxica e nunha lingua dos servizos públicos esenciais dunha sociedade democrática. Estou a falar, evidentemente, da sanidade, estou falando da xustiza, estou falando da educación. Con esa idea, no ano 2007, fundamos a Irmandade Xurídica Galega, cerca de aquí, en Celanova, precisamente co obxectivo de que os que xa traballábamos en galego nos despachos e nos tribunais, pois tuéramos, digamos, un lugar onde un punto de referencia para alentar de algún noso labor e tamén que servise tamén como centro de atracción ou de convidar a outros novos profesionais, neste caso do mundo do dereito, a sumarse á utilización do galego como lingua de traballo ou como lingua xurídica. Os problemas que tuvemos siguen sendo moitos, a falta de tradición, os obstáculos por parte de institucións e de autoridades, a ruptura dunha tradición castelán abafante no mundo da xustiza, etc. Pero o certo é que desde hai 20 anos que creamos a Irmandade Xurídica, pois xuntamos alrededor de 300 membros e dos 300 membros que máis ou menos somos, algúns desempeñaron e desempeñan xa cargos relevantes no que é o mundo da xustiza e no mundo do dereito. Non vou
vou a citar algúns para animarvos, que o reitor hasta hai pouco da Universidade de Santiago de Compostela, Antonio López, a fiscal xefe da Fiscalía de Coruña, Carmen Gueiró, que é daqui de Ourense, o seu anterior xefe, que foi Carlos Varela, en fin, temos unha compañera que foi directora xeral dos Servicios Xurídicos do Estado en Madrid no Ministerio de Xustiza, Consuelo Castro, que tamén é daqui de Ourense, en fin, e non vou a citar, pero conseguimos xuntar un fato de xente moi relevante no mundo da xustiza. Eso non quere dicir que, evidentemente, seguimos sendo minoritarios e que a utilización da lingua galega no mundo do dereito e no mundo da xustiza é aínda minoritaria tamén, non? No ano 2011, 4 anos despois, contribuímos modestamente a crear a Irmandade de Sanidade Galega. Contribuímos a creala na mesma dinámica que antes mencionei, é dicir, creemos que o galego tense que converter en lingua dos servicios públicos da xente. E a sanidade, evidentemente, é un punto central, é unha estrutura central do Estado, da sociedade democrática. Creo que incluso o mundo da sanidade e os profesionais sanitais son máis relevantes que o mundo xurídico, porque coñezo a xente que nunca pasou ni nunca pasará por un tribunal ou por un despacho de abogados, pero non coñezo a casi ninguén que non teña que pasar moitas veces por un centro de saúde ou por un hospital. É dicir, que a relación dese servicio é nuclear e é unha columna vertebral do estado do benestar. Por eso eu creo que é tan importante incorporar o galego ao mundo da sanidade. Os problemas con que seguramente se atopan os profesionais da sanidade son os mesmos co que nos atopamos nós. Pois a falta dunha tradición de linguaxe científica, os problemas de incorporación do galego ás novas tecnoloxías informáticas e científicas tan importantes no mundo da medicina e a incomprensión moitas veces das institucións e de moitas autoridades. Pero, bueno, contando con eso, eu creo que temos que loitar por o obxectivo, que é un obxectivo lexítimo e xusto. O que perseguimos é preservar a nosa cultura, e a cerna da nosa cultura é o idioma, e por eso creemos que temos que insistir, non deixarnos levar por un fatalismo que está tan asociado á idiosincrasia galega. Temos que ser proactivos. E creemos que nesta técnica de ser proactivos hai unha cousa fundamental, que é o que denominamos a oferta positiva do galego. A oferta positiva do galego é, en principio, un eixo básico do Plan de Normalización da Lingua Galega aprobado no ano 2004 polo Parlamento de Galicia e que nós consideramos que é fundamental. Consiste en que todos aqueles que nunha relación social se encuentran en posición de dominio ou de preferencia, como son os que levan unha bata branca, os que levan unha toga, os que levan un uniforme, etc., teñen que iniciar a interacción social en galego, porque é a única maneira de romper con esa rutineira anomalía que ten no noso país, que cando un cidadán, un veciño noso, se atopa ante unha persoa que cree que ten unha posición dominante ou que ten preferencia social ou que ten certa situación de dominio, automáticamente esgocha a súa condición de galego falante e pásase a falar en castelán. Repito que o principio de oferta positiva é un principio que debíamos ter todos na cabeza e que debemos perseverar e ser fieles a él. Para acabar, quero vos comentar unha cousa. Non hai moito tempo, un compañero de Irmandade Xurídica e catedrático de Dereito Mercantil na Universidade de Santiago, Gómez Segade, me comentaba tras unha estadía académica en Alemania que Alemania ten moita sona polos seus enxeñeiros, polos seus físicos, polos seus químicos, polos seus científicos, pero que en realidade a xente máis prestixiosa ali son os que saen da Facultade de Medicina, os que saen da Facultade de Leis e os que saen da Facultade de Teoloxía. Dos teólogos non nos vamos a ocupar polo de agora, mentras non caíamos na tentación de convertir o galego en lingua celestial. Pero eu o que vos animo é que conservemos o galego como lingua deste paraíso terreal que é Galicia e que poda vivir outros 1000 anos máis. Moitas gracias. A doutora Olalla Quintairós realizou unha entrañable intervención arredor da importancia de falar na lingua dos pacientes, porque atender en galego é unha forma de facer máis humana a relación sanitaria. Cando era pequena, estudiei no Colexio de Calvos de Randín e aos meus 9 anos lembro que tiñamos que facer unha redacción sobre os paxaros da contorna. Eu tituleina O chío dos paxariños. E nela falaba, se mal non recordo, dos diferentes maneiras de piar dos paxaros da miña terra.
Nun percorrido por aldea identificamos o piar dos pardaos, merlos, anduriñas, rolas, xílgaros, curuxas. E unha cría de anduriña preguntalle a súa nai por que piaban de xeito diferente os pardaos, os xílgaros deles. E a súa nai contestoulle: se todos piáramos do mesmo xeito non nos recoñeceríamos entre nós. Cando ti piases eu non sabería distinguirte do piar de outros paxariños pequenos que, como a ti, chaman polas túas nais. Esta lembranza levoume a que, se cadra, os distintos piares dos paxariños poderían ser a lingua coa que se expresan os nosos e as nosas pacientes, e nós, como profesionais da sanidade, temos que tentar piar na lingua para que o acto médico lle resulte útil e beneficioso. O emprego do galego na consulta debémolo entender como unha teima a manter cos doentes. Falar en galego coa sintonía que conleva o uso das mesmas verbas permite que o camiño do entendemento das súas doenzas, así como a diagnose e do tratamento, se transmita dun xeito máis empático, logrando unha mellor resposta e un mellor cumprimento. Sería piar como aos nosos pacientes. Hai un mes estive nunha formación en simulación clínica en Cuenca cunhas compañeiras onde compartimos espazo con múltiples médicos de familia procedentes de diferentes comunidades autónomas. Recibimos moitas loanzas pola dozura e polo cariño que transmitíamos á hora de facer as simulacións cos pacientes, polo noso acento galego. Incluso nos querían fichar para que fosemos aos seus lugares. Dicían que a sonoridade do noso acento axudaba moito a crear un bo clima na consulta. Imos ter que venderlle mellor o acento aos Sergas, entón. Conversamos, pois, de como adoitábamos usar o galego na nosa práctica clínica, se o falabamos, se o escribíamos nas historias, e tratamos de transmitir que a idiosincrasia dos nosos doentes, o entendemento sobre o que nos din para facer unha correcta anamnese, fai imprescindible o uso do galego como vehículo de comunicación. Hai quen se sente galego sen querer falalo. Non temos aquí a potestade para darlle a ninguén a credencial de bo galego. Non entanto, aínda que fuxas da túa fala, sempre te acompañarán aquelas expresións, maneiras de falar e, sobre todo, o selo diferencial que supón o acento e que nos distingue e nos recorda de onde somos e de onde vimos. Gustaríame, no tocante a isto, compartir unha reflexión sobre o emprego que ás veces temos na lingua como sinal identitario, pero reducindo un pouco aquelas frases feitas en galego que a cotío metemos como profesionais na consulta, como un bordón ou unha coletilla. Durante a comunicación cos pacientes no acto clínico, exemplifico como o malo será ou estamos che ben, ou aquelas que tratan de usar o galego como infantilizador ou como unha especie de atrecho agarimoso. Bueno, todo está bien, pero le vamos a hacer unha plaquiña, vale? Merece o galego que o releguemos a un decorado para tentar empatizar cos pacientes sen que transmita a sustancia da información que desexamos. De verdade, se nos sentimos galegos, se non podemos fuxir da cultura identitaria, é xusto que non o empreguemos no mundo sanitario para que a transmisión de información importante senón como algo complementario. Que opinaría a lingua galega de isto? Pois pareime, reflexionei e pregunteillo. E o galego díxome, fálame na consulta, escoita activamente os teus doentes en galego, pregunta o que precises para a túa anamnese en galego, explica as interpretacións das probas diagnósticas en galego, fálalles aos pacientes de ciencia en galego. Na docencia, na comunicación a congresos, nas sesións clínicas, fálame cando investigues. E fálame no leito dun enfermo paliativo ou fálame cando o paciente xa lle quede moi pouco que entender. Ata déxame reflectido nos epitafios dos camposantos. Se me falas, eu darei xa forza enteira para ser galega. Moitas gracias de novo a todos os asistentes por estar aquí, sobre todo as novas e novos irmandiños, por deixar que este espacio forme parte dun anaco da nosa labor profesional. Quero rematar cunha cita do profesor Alonso Montero que nos di el, a miña intención é que a sociedade galega defenda o galego con orgullo e a miña, sen dúbida, tamén o é. Nesta edición, deuse a benvida a novas irmandiñas e irmandiños que se incorporaron a Isaga co compromiso de promover o uso do galego como lingua natural de relación no ámbito sanitario.
Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte os obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respecto aos direitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, e de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Doctora Antía Sotillo Núñez, residente de cuarto año de Medicina Familiar e Comunitaria. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. O doutor Apolinar Álvarez, no seu relatorio, expresou que a Galicia ideal sería aquela na que non fose necesario celebrar actos a prol do idioma porque todas as persoas o empregasen con normalidade. En primeiro lugar, dar moitísimas grazas, como non dar as grazas por un acto como este. Pero, como a mí sempre me gustou levar a contraria, decir que para min é un acto agridoce. Doce pola súa natureza, pero a min pareceme triste que no século XXI institucións como Isaga teñan que seguir existindo. Hai xente aquí que sabe do meu vínculo co Comité Cidadán Antisida. E o Comité Cidadán Antisida, igual que Isaga, é unha institución que surde nun momento en que é necesaria. Pero o seu éxito vaise medir co tempo en que desapareza. Cando non sexa necesario recordar aos galegos que falar galego está ben, cando non teña razón para existir unha institución para defender o galego porque xa está plenamente defendido polos seus falantes, ese será o momento de éxito. O día que tenemos que brindar será porque conseguiramos chegar á desaparición da nosa institución. E ese é o éxito de verdade. Recordar que no Sergas, onde traballamos, aquilo que nos move ahora, o sistema informático que temos, ten partes moi importantes
exclusivamente en castelán. Entón, pues eso, hai que traballar para desaparecer. O doutor Roberto Fernández Álvarez, na súa intervención titulada Ver por dentro a aportación dos Manolos á medicina do seu tempo, fixo un percorrido pola vida dos homenaxeados, destacando as súas contribucións profesionais, científicas e humanas. Vamos a falar un poquinho de ciencia, porque os Manolos, aparte de ser uns personaxes moi queridos, non só en Allariz, sino en todos os sitios a onde van, son científicos, non? Entón, vamos a tratar de falar de a súa contribución á medicina da súa época. O que, sobre todo, há unha teima da historia da medicina, dende que empezou a relación dos médicos cos pacientes, que é a teima, a aspiración de ver os pacientes por dentro. Pasamos, Juan. Esta aspiración foi tardía, tarde se puido conseguir. Ata o século XII estuvo prohibido abrir os cadáveres e, polo tanto, non se podía saber como eran por dentro. Eran como unha caixa negra dos que se sabían cousas, pero de forma indirecta, abrindo e diseccionando animais, como facía Juan, por favor, como facía Galeno, que aproveitaba, por exemplo, as feridas dos soldados romanos que iban ao frente para mirar o que había ali no interior das persoas. Entón, vía os músculos, vía os vasos, vía as vísceras. E aquí a primeira curiosidade que nos une, que nos fía cos Manolos, porque na seguinte diapositiva vemos aí unha estampa de Allariz, que pertenece a un fotograma da película que se chama justamente así, Ventás no corpo, Fiestras no corpo, que produciu, escribiu Manolo Solla, produciu a súa produtora Tamagán no ano 2012, o director tamén está aquí presente, que é Gonzalo Palmeiro, e aquí non falaba de ver por dentro ecográficamente, pero falaba da mirada dun doutor dos anos 50, rodouse na súa maior parte en Allariz, da mirada dese doutor aos seus pacientes para intentar velos tamén por dentro, verles ao espírito, verles a alma, verles o corpo. E esa foi a película Ventás do corpo, que recomendo moito. Vamos a dar un salto moi grande no tempo para non prolongarnos, quero estar aquí pouco tempo. Saltamos a inicios do século XX. Nos inicios do século XX, ou finais do século XIX, ata entonces non había nada para ver as persoas vivas no interior, ata que se inventou a técnica dos rayos X, da radioloxía, que foi, no ano 1897, un ano despois, xa estaba en Galicia. Xa tiñamos en Pontevedra, a terra de Manolo, tiñamos o primeiro equipo de radioloxía, a man do Dr. Cobián. Pasamos, se queres, un ano despois, xa tiñamos tamén en Ourense, pero sempre no ámbito urbano. Mirade que para chegar a Galicia, para generalizarse no rural galego, a radioloxía, houve que esperar un pouco antes de que Manolo Solla fixera a primeira comunión, e houve que esperar a San Juan a que lle regalaran a primeira pelota a Manolo de Vexa. Estamos falando dos anos 50. Ata entón, pois non chegaban os equipos de radioloxía ao rural. Damos outro salto no tempo, vámonos aos anos 70, e sí, xa estaba generalizada prácticamente a técnica radiolóxica no rural galego, xa había equipos en casi todas as vilas importantes, en Allariz tamén, hai unha rúa onde se anuncia que se fan rayos X, ali na época dos 70, de cando chegou Manolo Solla a esta vila, e esta é unha das orlas dun deles que nos une con outra curiosidade con Isaga. Fixadevos que nesta promoción temos a 3 membros da nosa sociedade de Isaga, da nosa hermandade. O primeiro, aí está presente aquí, outro gran doutor, Celso Sánchez, ademais de activista cultural incansable e activista político, e outro máis, que tampouco necesita presentación, Ángel Carrocedo, baste dicir que barállase o seu nome como candidato ao Premio Nobel de Medicina. Temos un terceiro, aí está, Manolo de Vexa, que ainda non é, pero vamos nomear hoxe irmandiño de honra,
e non vai poder escapar. Damos outro saltiño e vamos aos anos 80, vemos aí a Devesa, parecido a, bueno, pois, a Don Johnson. Damos a seguinte, porque é a evolución lineal, a serie oitenteiras, estamos falando dos 80, e aí aparece na seguinte, aí Manolo Solla, a súa moto, e ao lado o seu compañeiro con a Ducati carenada dos anos 80 tamén, o que nos recorda tamén a Easy Rider, un pouquinho, non? E os anos 80 foron uns anos moi interesantes desde o punto de vista de ver por dentro, porque neses anos entra a ecografía no medio hospitalario. E moi lentamente entrou a partir da obstetricia, logo empezaron os disestólogos, pero na atención primaria, no medio extrahospitalario, no medio rural, non. No medio rural, no ano 1986, só había 3 lugares avanzados no mundo que estaban introducindo a ecografía na atención primaria. Un deles era Noruega, outro deles era Alemania, sempre na vanguarda da medicina, e outro deles era Allariz. Allariz. E por qué? Pois porque Manolo Solla colleu esa moto que vimos antes, esa BMW, e foise a Madrid a formarse en ecografía. Na Paz, no Hospital da Paz, formouse en ecografía. Casi non había que formar niso. Formábamos disestólogos, os radiólogos estaban aprendendo. E cando volveu a Allariz, pois cruzouse o cable e marcou un equipo moi similar a ese, creo que era un Hitachi, segundo Toshiba, moi similar a ese. Estes equipos eran moi caros entón, agora son moito máis baratos, pero a Manolo Solla costoulle 4 millóns de pesetas. Creo que nunca o descritou, pero foi moi feliz con este equipo. Isto recomendo-vos que para ver este tipo de aparellos, recomendo-vos dalle a seguinte, por favor, visitar o Museo do Médico Rural de Maceda, que temos honranos tamén aquí coa súa presenza, non sei por onde está, o presidente e director do Museo do Médico Rural. Dalle o seguinte. E, entón, que problema había? Pois que eran aparellos, digamos, moi primitivos. Eran aparellos que só facían as imaxes en 2 cores, non había gamas de grises, facían blanco e negro. Eran aparellos que se pasaba o transductor, todos saben de que vai eso, e despois, uns segundos máis tarde, aparecía a imaxe. E hai outra curiosidade, non? A partir desas imaxes, mirade que parecen imaxes de cadros de Miró, non? Son abstractas, esas ecografías, hai que facerle. Manolo Solla fixo unha serie de casos que lle tuvo que facer o dibuxiño ao lado, porque senón non se sabe o que é, e presentounos a un certame científico do Colexio Médico daquela, que creo que xa era o Cabaleiro Vaz, e non lle deron o premio porque o de ecografía sonaba algo esotérico, non era coñecido. Seguinte. Bueno, damos outro saltiño no tempo e vamos aos principios inicios dos anos 90, e aí se funda a Escola de Ecografía da SEN, ten un epicentro na Allariz, colabora o Concello de Allariz, e esta Escola de Ecografía e esta implantación da ecografía en Allariz adiántase, podemos decir que 30 anos a implantación da ecografía en atención primaria, porque é algo que ainda se está facendo agora. Imos con 30 anos de atraso con respecto aos Manolos. Damos a seguinte, aí vemos a Manolo Devesa discutindo con dos alumnos da escola, non sei se falaba de fútbol ou falaba de ecografía, pero... Tampouco me acordo dele. Seguinte, e tamén introducen outra innovación, outra aportación para a ciencia. Sen estivo aí, foi a informatización da historia clínica. Isto un adianto tamén de 20 anos con respecto aos Sergas, que empezou a informatizar no ano 2011. Entón, a SENG, a Sociedade Española de Medicina Xeral, aportou o programa Hipócrates e, polo tanto, a historia estuvo informatizada aquí 20 anos antes, con unha antelación de 20 anos con respecto a outros lugares. Aí participou tamén todo a SEN na súa como sociedade, e aquí temos que destacar o papel de todos os presidentes da SEN. Honranos tamén hoxe Benjamín Abarca, que foi presidente despois do propio Manolo Solla, presidente nacional da SEN,
E hoxe contamos tamén coa presenza de Pilar Rodríguez Ledo, que é a actual presidenta nacional da SEN. Vale? No seguinte, vemos a Manolo Solla, a todos os alumnos que viñan, os Manolos non só lle ensinaban os pacientes por dentro, ensinaban a Allariz por dentro. Aí está facendo Manolo Solla de Cicerone, entón a xente quedaba abrallada, non coñecían Allariz, quedaba abrallada con Allariz e logo volvían, normalmente volven con todos os seus familiares e amigos e recomendan a outros que veñan. A seguinte, e logo os Manolos, pois, teronse conta de que había moitos lugares no mundo que tiñan un nivel técnico da medicina equiparable a, a Galeno, a medicina romana. Non tiñan máquinas de ver por dentro, nin as esperaban, entón eles o que fixeron foi levarlles e dar formación. Aquí temos o centro médico do Arrabaldo de Managua, de Cidade Sandino, onde tamén, se miramos a seguinte, onde tamén, unha vez máis, está aí presente o Concello de Allariz participando, foi o responsable de elaboración do proxecto técnico do centro de Cidade Sandino. E como aí, é máis sitios, vamos a seguinte, aí vemos a Manolo outra vez facendo ecografías nese centro médico, a seguinte, máis proxectos noutras torres, está no Sáhara Occidental, en Tinduf, un proxecto que sigue en marcha, cos Manolos, no caso de abaixo, dando información a matronas para que puderan facer os controles de embarazo mediante ecografía. Non sei de que ano eran estas fotos, pero bueno, dá igual, porque os Manolos son intemporais. Os Manolos son intemporais e os temos máis de 70 anos de medicina de excelencia en Allariz. Isto é unha pequena broma, porque sumamos os anos que leva el Manolo de Besa, máis os anos que leva o Manolo Solla, e pasa de 70, chegarán a 80 anos aproximadamente. Aí os vemos nese camiño que ainda non rematou, ainda lle falta moito para rematar ese camiño, inventando, argallando sempre cousas novas. Como dixo Aquilino, que me gustou moito, eles son os Rolling da ecografía, eles son os vellos roqueiros do maletín, e que, como xa sabedes, que pasa cos vellos roqueiros, que nunca morren. Moitas gracias. A alcaldesa de Allariz, dona Cristina Cid Fernández, centrou a súa intervención na necesidade de homenaxear a dous profesionais que fixeron da vila un referente na práctica da ecografía clínica, da humanidade, da profesionalidade e do trato próximo ás persoas. O lema desta 11ª Asamblea da Irmandade da Sanidade Galega, a lingua que nos coida, a identidade que nos une, contén unha idea moi profunda sobre a medicina e tamén sobre o país que queremos ser. Porque a enfermidade pode ser a mesma en calquer lugar do mundo, pero os doentes nunca son iguais. Cada persoa enfróntase a dor, o medo, a incerteza dende a súa cultura, dende a súa maneira de entender a vida e tamén dende a súa lingua. E por iso a lingua non é algo secundario na atención sanitaria. Non se trata de falar simplemente un idioma ou outro. Trátase de proximidade, de confianza, de comprensión. Porque un paciente explícase mellor cando pode facelo dende o seu propio mundo e dende a súa propia lingua. Por iso, iniciativas como a Isaga teñen tanto valor. Porque nos lembran que humanizar a medicina tamén significa comprender as persoas tal e como son. Serve para a literatura o galego, serve para a vida cotiá, pero tamén serve para a ciencia, para a investigación e para a medicina. Porque cando un sistema educativo impide que materias científicas como as matemáticas, a física, química ou outras técnicas como tecnoloxía podan impartirse en galego, o que está transmitindo é unha mensaxe perversa, que o galego non serve para determinadas cousas consideradas socialmente importantes. E iso é profundamente injusto co noso idioma, coa nosa cultura, coas xeracións que nos legaron a lingua e a cultura e, en xeral, co noso país. Por iso, cando se fala de humanizar a medicina, ten tanto sentido que hoxe homenaxeemos aquí a dúas persoas que dedicastes a vosa vida a pensar como mellorar a atención primaria, a sanidade pública e a propia relación humana entre médicos e pacientes. Porque falar de vos, de Manolo de Besa e de Manolo Solla
é falar dunha maneira de entender a medicina, unha maneira profundamente humana, pero tamén profundamente inconformista. Escoitábamos hai uns momentos, gracias a Miguel e Tamara, unha canción de SES que decía: quero diseñar utopías para encher de luz os días. E vos soubestes soñar coa utopía. E logo tivestes a valentía de traballar para convertela en realidade. E xa postos a soñar e a diseñar utopías, que mellor forma de facelo que buscando complicidades, creando equipos, contaxiando ilusión, compromiso e con todo eso crear unha rede que chegara máis lonxe. Nun momento no que coas ferramentas que hoxe consideramos normais e antes non existían ni parecían posibles, vos xa estabades pensando en como facer dende a atención primaria unha medicina mellor, máis próxima, máis resolutiva, máis humana e tamén máis útil para o sistema sanitario do que se beneficiaría, por suposto, o sistema hospitalario. Cando informatizar as historias clínicas parecía casi ciencia ficción, vos presentastes no Concello o proxecto Hipócrates. E, aínda que non era competencia municipal, supoño que a ilusión, o entusiasmo que tamén se contaxia, como as enfermidades, levou ao Concello a apoiar económicamente aquel proxecto porque entendeu que suporía un salto cualitativo para Allariz, pero tamén un empuxón para facer realidade o proxecto noutras localidades e finalmente en todo o país. Cando defendíades que había que mellorar a capacidade diagnóstica dos centros de saúde para evitar derivacións innecesarias e para facer unha medicina máis resolutiva, puxestes en marcha no noso Concello a Escola de Ecografía, convertindo a Allariz nese momento nun referente de formación médica. Cando se puxo en marcha o Centro Municipal de Servicios Sociais, que coñecemos agora como Fogar dos Maiores, puxemos da vosa man programas de revisións médicas, entendendo sempre que a medicina non debía limitarse só a curar enfermedades, sino tamén a previlas e acompañar as persoas. Pero esa maneira de entender a medicina non remataba na consulta nin nas paredes do centro de saúde, porque falar de vos é falar tamén de solidaridade, de conciencia social e de compromiso coas persoas máis vulnerables. Por iso impulsaste SEM Solidaria, entendendo que a medicina non podía limitarse ás fronteiras máis próximas. E seguramente por iso tantas persoas falan de vos non só con admiración profesional, sino tamén con moito cariño. Porque toda esa innovación, toda esa trayectoria e todos esos recoñecementos nunca vos afastaron do esencial. Nunca deixastes de mirar aos pacientes como persoas, con nomes, apelidos, medos, familia e historias de vida. E iso significa entender algo fundamental, que un médico non pode ver só unha historia clínica. Detrás de cada persona que entra nunha consulta hai unha nai, un pai, un fillo, unha filla, unha compañeira ou un compañeiro que sente, que sofre e que vive cada diagnóstico cunha enorme carga emocional. E probablemente a gran virtude da medicina máis humana é precisamente esa, non esquecer nunca que a persoa que hai detrás da enfermidade. E probablemente aí está a clave de todo. En recoñecemento á súa traxectoria profesional, nomeouse Irmandiños de Honra da Irmandade da Sanidade Galega os doutores don Manuel de Besa Muñiz e don José Manuel Solla Camino. Así non. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consorte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Eu o galego levo desde o principio. Acórdame cando estaba na escola de moi pequeniño,
un día o maestro preguntou como se chama tamén o cubo, e todos pensaron nunha figura xeométrica. Eu en aquel momento dixen, que pregunta máis fácil, un cubo e un caldeiro. Estou recollendo a ironía de Roberto, que levamos un pouquiño a mesma línea. Neso queroñe corrixir tamén a foto que ten aí diante, en donde no podio está primeiro Manolo Solla, despois estou eu, non como puxestes, Manolo debe ser despois Manolo Solla. E outra tamén, na orla que é do 72 ao 78, estamos eu, Carracedo, Celso, moitos máis, e a miña muller tamén, que tamén estaba nesa orla. Isto fai que enlace moi ben con Allariz, en donde cheguei, o galego era a lingua prácticamente utilizada de acotío. Entonces eu encontreime moi cómodo en este pobo, e sigo estando tamén moi contento desde hai 30 e tantos anos en que empecé a traballar aquí. Eu quero empezar cunha pequena escolma dun poema de Uxío Novoneira, o poeta do Courel, non? Que decía algo así como Courel dos tesos cumios, e aquí notase ben o pouco que é un home. Esa é a perspectiva na que eu me sitúo, esa é a perspectiva na que eu me vexo. Somos moi pouco, realmente non ten mérito ningún todo o que facemos. Si tuvera que falar das dúas traxectorias nas que puxen bastante miolo, unha foi o cine, está por aquí Gonzalo García Palmeiro, e a outra foi a ecografía. E as dúas tiñan un denominador común, que ten unha palabra, unha verba para designar en castelán, moi culta, que se chama serendipia. Serendipia traducida é chiripa, chorra, tocou, de casualidade, vas buscando unha cousa, aparece outra. Por que serendipia? Primeiro porque adiqueime ao cine, sempre me había gustado, pero nun momento determinado apareceu un doente a cubrir un certificado médico sobre, pregunteille para que era e dixo, para a escola de cine. E eu dixen, coño, a mí sempre me gustou o cine, vou tentar eu de apuntarme tamén. Donde é eso? En Benposta. E apunteime ao cine e fixen un primeiro ano de dirección e realización de cine que na escola que dirixía Miguel Castelo. Miguel Castelo é un histórico do cine galego. Cando acabei ese ano, eu tiña 30 e pico anos, Miguel Castelo tiña 40 e pico, e o resto dos rapaces tiñan 19, 20. Entón, claro, foi inevitable a amistade entre Miguel Castelo e un servidor. E ao final do curso, como non lle pagaban, marchámonos os dous. Eu marchei por solidariedade, hubiérame gustado rematar, pero a partir de aí comecei a facer labores de produción con Miguel Castelo e fixemos unha curtametraxe, O vello que quería ver o tren, basado nun relato de Dieste que se retitulou O desexo e que levou un primeiro premio no Festival de curtametraxes de Bilbao. E aquelo meteu moi un fondamento gusaniño. E despois, por serendipia, coñecín a Gonzalo García Palmeiro, director de cine consumado, consagrado, feito ca carreira, e un aficionado como a min, que me gustaba a medicina, que me gustaba o cine, e dixen, pois, fundamos unha cousa que lle chamamos Tamagaz Films. Por que Tamagaz? Porque Tamagaz é unha vella pequeniña, moi laboriosa nicaragüense. Estábamos facendo labouras de solidaridade en Nicaragua e fixemos unha primeira curtametraxe que tiña que ver co acceso, as posibilidades de acceso á saúde. Filmamos no basureiro de Managua un dos personaxes e dai despois unha rapaza que estuvo vivindo na miña casa un ano e pico formándose en peluquería para ter millores oportunidades de vida, non? Entón, digo que a entrada no cine foi unha serendipia. A segunda entrada no mundo da ecografía, que a esbozou un pouco Roberto, foi todavía máis serendipia. Hai un gastroenterólogo de prestixio aquí en Ourense, Celestino Gómez Gesto. Celestino Gómez Gesto era internista e gastroenterólogo cunha traxectoria espectacular nos anos 80, que eu coñecera xa na Facultade de Medicina, e un día pola calle atópame e dice, coño Manolo, acabo de chegar de Londres e hai unha técnica nova
que pa min que é pos médicos de familia. Que visión tiña un tipo que se dedica a gastroenteroloxía, xa pensou que podía ser. Eu preguntei que é iso, e dixo ecografía. E eu volvín repreguntar, eco que? Ecografía. E que é iso? É un aparatiño que podes mirar os doentes por dentro sin ter que utilizar rayos X. A mí aquilo pareceume máxico, non se falara deso na facultade, non se facía en Ourense, no hospital. E onde podo aprender? E dixo, no Hospital da Paz, falo cheu co servizo do doutor Muro, e tuve a serendipia, a suerte de formarme con Eugenio Cerezo e con Segura Cabral, os dous autores do primeiro libro en España de ecografía abdominal. E cos dous rotei pola súa consulta, collín a moto, como dixo Roberto, planteime en Madrid, collín a moto e as vacacións pertinentes, e formeime en ecografía. E ao chegar tuve a osadía de comprar un aparello que costaba unha burrada e que xa vistedes que non se veía nada, pero fixemos diagnósticos increíbles daquela, non? E logo recordo presentar eses mesmos datos nun iberoamericano de saúde en Cuba, donde a xente felicitábame porque desde un pobo pequeniño se estaba facendo ecografía, diagnósticos de cánceres de fígado, diagnósticos de hidronefrose, diagnósticos de aneurisma de aorta abdominal, algo nunca visto na atención primaria. E de repente no público xurde un director xeral da Xunta de Galicia que me increpa diante do público e me di que como me atrevo a facer ecografías cando o meu hospital de referencia todavía non as fai. E dixenlle, sí, vos o que facedes é meter un doente nunha ambulancia, mandalo a Vigo, a Povisa, pagades a un privado, e todo esa coas facturas que tiñades acumuladas dun ano poderíades comprar todos os ecógrafos da atención primaria de Ourense. De tal xeito que sí, empecé a facer ecografías antes co chúo e antes que moita xente. E no ano 92 fomos quen de poñer en marcha a escola de ecografía, primeiro a nivel nacional, baixo a égida da SENG. Eu xa estaba moi introducido na propia SENG, posteriormente fui un presidente nacional, e aquelo me pareceu que era imprescindible, que se fixera eso e que se tuvera na sanidade pública. Está aquí Manolo Blanco, que lle agradezco moito que viñera. Manolo Blanco foi un xerente que creou no tema e que nos puxo en Allariz nada menos que un ecógrafo que non o tiñan moitos hospitais de Galicia. Moitísimas gracias. O ecógrafo sigue aí, ben conservado, e debe ter uns 18 anos. Ese xa tiñamos outro, pero ese era un ecógrafo top. Por lo tanto, vou cumprir co ritual de decir que non o merezco, que xa lle preguntei a IA canta xente di durante un homenaxe que non o merece, e dice que o din casi todos. Eu tamén o teño que decir. Non somente non o merezco, sino que se ten algo que ver con algo é con dúas serendipias, como acabades de ver, non? E agora vou rematar o conto falando dun neno dos anos, nado en Pontevedra, dos anos 50, e este é un conto po meu amigo Roberto. Era un rapaz sensible, eran os anos 60, era un rapaz xuguetón, vivía prácticamente no centro do casco histórico de Pontevedra, moi perto da Praza do Teucro. Cando tiña 6, 7 anos iba a unha escola que lle chamaban a Graduada Aneja. Na Graduada Aneja eu levaba todos os días a pizarra, o pizarrín e un vaso de plástico porque o mediodía dámanos a mitad de mañán a leite en pó dos barriles que había ali que poñía US Navy. Esta era a España que tiñamos. Falábamos en castelán no colexio. Formatearon o disco duro en castelán. Eu falaba no colexio en castelán e falaba na casa en castelán porque os meus pais pensaban que as oportunidades se abrían se ti falabas castelán. E o galego era a lingua que falaba a outra xente. Que outra xente? Eu tiña un coello, tiña unha mascota. E o meu pai sempre foi de darme responsabilidades. Queres unha mascota? Queres un coello? Tes que alimentalo ti. E eu marchaba todos os días dende ali a Plaza da Verdura, onde se falaba galego. E cas que vendían verduras, eu conseguía que me regalaran cenouras e folla de berza. E tiña ben alimentado o meu coello. Gustábame tamén xogar, tiña xoguetes moi básicos, pero gustábame fabular, facía moitas historias. E recórdome perfectamente escribindo guións
con 8 e con 9 anos, que logo trasladaba ao Guiñol, chamaba o resto dos rapaces do barrio e formaba sesións de Guiñol. Xa me gustaba contar historias daquel entonces. E unha das cousas que aprendín, que non foi serendipia, que foi mamado desde a infancia, foi do meu pai. Meu pai tiña unha tenda de ultramarinos e todos os xoves había unha cola de mendigos, de indixentes, e o meu pai preguntábase que queredes? E a xente decía un bocadillo. De que? De isto, do outro, do máis alá. E outros pedían tabaco. E o meu pai dáballe tabaco. Eu recordome detrás do mostrador, mirando para o meu pai e decíalle, e por que lle das tabaco? Porque eso é un vicio. E o meu pai decía, nunca hai que preguntar as necesidades que ten. Cada un sabe mellor que ninguén o que máis necesita. E non eres ti ninguén para decidilo. Aprendín de solidaridade e aprendín tamén que a solidaridade debe ser completa, non debe ser moralizante, non somos nós quen para decir como temos que facela. Esta é un pouco a explicación. Non somente no colexio tomábamos a leite en pó, a mitad de mañán tamén no recreo facíanos formar en fila de a un e cantábamos dúas cousas, unha que era Isabel e Fernando son los reyes católicos e a segunda que era o cara al sol con la camisa nueva. E todo isto era en castelán. E despois volvías a casa en castelán. Onde aprendí o galego? Por inmersión á Plaza da Verdura e por inmersión aos veráns cando iba á aldea da miña nai, onde disfrutaba da familia da miña nai, que eran todos galegofalantes. E aprendía a segar nos eidos, a traballar na horta e a falar en galego. E este era o tema. Despois dime conta dunha cousa. Para min o poeta que máis me gusta de Galicia é o Xío Novoneira, por eso arranquei con el. Eu sempre recordo uns versos del que dicen: eu a ollar pro lume, e o lume a ollarme, o lume, sin queimarme, fai de min fume. Eso é intraducible ao castelán. E eso só pode entrar se o pensas e o sintes en galego.